Vale, o último día quedamos aquí con este capítulo, tensión na superficie. E bueno, aquí non sei se vai ser un capítulo complicado, pero creo que vai haber soldados destos alienígenas, non sei se era neste capítulo, pero creo que sí. Estos que mencionei xa máis dunha ocasión, que soltan como moscas ou algo así. Pero bueno, se non é aquí, pouco lle quedará. Bueno, creo que salira de aquí no anterior stream. Aquí creo que o que queda claro é que vai haber bastante soldado. Vale. Bueno, as explosións que se escoitan son como forzadas, ¿no? Este vehículo non sei se estoupa, pero de primeiras un podría pensar que sí. Vale, hai que cruzar o puente ese. Isto que é música que che pon o xogo en tensión xa? Mira, aí vedes. Mira, un pepo que me acaban de dar de pleno. Bueno, de pleno no, pero casi. Hostia, que me rodean, hijos de puta. Que se me rodean teño un problema. Sei se coller a Magnum, pero non sei se tiña balas, si, sí, que teño. No, solo 6. A ver que o pareo. Sin balas. Ya non esperaba que se acercasen tanto. Ahora non teño blindaxe, entonces estou un pelín jodido. Poden usar estos barriles, a verdad. Sabendo que iban a acercarse, pero a verdad que non tiña nin idea. É que temo mo peor. Vale, aquí. Como vedes, hasta ahora tampouco tuve ningún punto no que fora super reto en plan os combates, pero xa vedes que como che rodeen varios soldados ponche poñen un apuro. Vale, darme 2 shots de traxe. Vou me acercar eu, porque se non me acerco eu podeme joder vivo. Hostia, por onde entra? E aí, né, eu aí. Caguei, né? Vim moi a cacho. Estou sin blindaxe. Va me matar. Ui, unha granada. Creo que era unha granada, tampouco estou seguro.
Que a música non me axuda. Ah, vou correr. Morto. Nah, aquí teño que cambiar a estrategia porque iba moi confiado ao principio. Veña, fora. Estaba moi confiado aquí ao principio. Básicamente, hai unha cousa que quero facer antes de nada. A música, a pesar de que a baixei no seu momento, está super alta, estáse flipando. Incluso o volumen xeral. Bueno, non sei como se está escoitando no stream, porque eu a veces agora centrome moito en como escoito eu, baixo o volumen dos auriculares, non sei no stream como queda, entonces ese é o problema. Pero bueno. A miña música agora estáme molestando máis. Non quería gastar... Buah, teño solo 4 de munición desto, sí que tiña máis. Uf, non quero gastar logo. Ainda que igual o vou facer de todas formas. Ah, mira, agora abriron a Rage, ou non? Non, cerraron. Vale, deronme munición desto. Merda, estou fallando. Están me jodendo, tío. Teño que usar as movidas que teño aí no entorno máis ao meu favor, Merda, non dou subido agora. Bueno, vaya cagada acabo de ter agora, Nada, xa vou recargar, Vou recargar porque... Vou recargar porque foi fatal a entrada que acabo de facer agora. Bueno, aquí no. Aquí non me cargues, por favor. Aquí non cargues porque, madre mía, onde me foi poñer. Pois hoxe foi un comezo estrepitoso, Teño que decir que é un comezo estrepitoso. Vou guardar aquí. Vamos a recargar aquí. Comezo moi estrepitoso, Ves, é que me forzan a ter que ir por riba do camión. Non lles estou dando, me cago en joder. Aquí vais a liar, guarda. Hostia, que... Bueno, vou recargar, Vou recargar porque o que está aquí á esquerda non o contaba. Non sei se é un spameo de fillos de puta destos. Aquí hai un agachado. Cago en su madre. Buah, xa me colaron unha bomba aquí. Unha granada que me acaba de dañar. Tengo que ir un pouco a cañón porque acabo antes. Mira, antes se viñera aquí de cheo. Buah, mira canta munición.
Como lanzan pepos, Va por uno. Vale. Vale, tengo munición de esta a tope. Voy a guardar aquí. É que, como dixen outro día, no Half-Life 2, cando che poñen luces para cegar, poderlas fundir. Por lo menos a maioría delas. Pero neste, entre comillas. O sea, en este nada, que digo entre comillas. Portigamos. Pero ahora... non os podo, joder. Non sei se os podo destruir cas armas que teño. Eu diría que no, pero bueno. Oh my god. E agora? Vale. Mateino dun tiro porque creo que estaba dañado por los soldados. Nah, vou morrer. E nin motei o bicho. Pois de non morrer casi nunca en combate, hoxe xa levo 2 mortes. Nah, ese helicóptero eu non sei se se pode destruir, Teño un problema porque eu ese helicóptero creo que non teño forma de destruílo, Eu creo que máis adiante, cando haxa Pepo, sí. Ou espera, igual... Moi bien que tiña munición desto. Bota fume. Marcha, Marcha, É que ao ver a munición desta arma aquí dixen, vale, vou usala porque esta cargada é das máis potentes que hai. Efectivamente. Con esta arma puden repeler o puto helicóptero. Que lle dei a choia de salud. Peta hasta parou a música e todo. O que pasa é que ese chan que vexa á dereita creo que se vai derrumbar igual. E agora entendo porque me deron munición do
da ballesta. Aquí vou caer. Inevitablemente teñome que tirar ao mar. Non sei se habrá máis. Wow. Isto que é para abrir algunha porta? Estáse vaciando o estanque ou que está pasando? Vale. Algo se activou. Creo que teño que me meter na auga de novo. Non sei se é boa idea que me meta aquí. Máis musiquiña. Vale, vamos a guardar outra vez. Non me fío un carallo. Non me gusta nada a agua, pero vou meter que meter nela outra vez. Aquí hai unha reixa. É que desta parte, hai partes do xogo cangrexo emerxendo. Vale. Eliminación de cangrexo. Que non eliminou? E saliron como 2 cangrexos. Ui, creo que hai minas aquí, me suena. É que hai partes do xogo que obviamente me lembro menos. As máis míticas son as do principio, pero que non sei se hai minas por aquí. Bueno, isto, a linterna non alumbra un carallo. Vale, cargando. Vale, aquí hai un cambio de mapa. Pois vou cagao, por se non se nota. Esta parte do xogo sí que en combate está sendo das máis chungas, en certo modo. Cual se confirma que con unha maior dificultad iba a estar a cousa jodida. Aí hai algo creando unha sombra no chan. Algo que se move. Unha bandeira, vale. Aquí non sei moi ben por onde teño que ir. É que me van a emboscar outra vez. Creo que sai. É que a escopeta é moi útil
a cortas distancias, pero antes en espacio aberto, é que me comían, E a escopeta, incluso usando o tiro secundario, que gasta 2 cartuchos, non nos mataba de golpe, cousa que si facía con... se o fas en espacio cerrado. Mira, aquí... creo que se escoitan aí os canollos, si, aí hai un canollo. Vale, teño que subir por algún outro lado. Nada, aquí está cerrado. Non hai forma de avanzar. Teño que ir polo outro camiño que vin. Vamos a baixar a modo. Alerta de cangrexo. A ver se disparo no aire. Ou hai dous. Non lle dei. Non lle dei. Salta outra vez. Non lle dei. Quero darlle no aire, porque creo que é un lobo. Ou a mellor é un logro, pero matar varios, non un só. Da igual. Aquí hai unha escaleira rota. E aquí está cerrado. Este camiño está cortado, entón. Vaya mierda. Se movendo aí o canollo. Igual teño que ir por aquí. Parece que me van a caer pedras encima, tú. No mal que estos non sacan moito, pero... buenísima voltereta. Esto creo que os revent... bueno, creo que case explosións nada máis. Mira como me puxeron, macho. Ainda lembro no primeiro stream que cando me salpicaban a sangre os bichos pensaba que era un bug das texturas. E resulta que no. Que eras salpicadora. ¿Esto está electrificado? Sí, confirmamos. Confirmamos que sí. O botón do pánico. Ah, mira, esta porta abres. Oh, pepos. Os pepos veñen moi ben, aínda que só son 2. Aí os ven. Cerraron a porta detrás, que cabróns.
esta é moi efectiva. Pasa que a munición que te podes atopar é limitada, pero como antes vin que a atopei, dixen eu, pois déxame a usar, porque ao final se vou conseguir munición, se me quedo sen ela, pois quedeime sen ela, pero polo menos mentras teña munición. Non sei se teño que ir por aquí. Non había algo máis por alá. No, aquí está cerrado. Bueno, aquí... Sonido de botón. Ui, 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 ui. Que acabo de facer? Liei, né? É como que lle abrín o paso a máis soldados. Como se moven, cando lles disparas. Hostia, se aguantou, Storm Drain Hatch. É que creo que teño que ir por aí, pero como aquí había unha porta, vou ir por aquí primeiro. Bueno, aquí... Ah, no, aquí é onde estiven antes. Vale, é como un atallo. Vale. Sí, efectivamente. Vale, vamos a agarrar aquí. Eso no sé si estopa así, ¿no? Aquí sí que hay minas. Aquí sí que hay minas. Creo que hay que usar las granadas sabiamente. Oh my god, fucking shit. Mira, aquí hay unha, pódense ver. Cangrexo emerxendo, sí. Que xa poden liar os cangrexos, xa activando as minas. Hay que estar cheo de esto. Hago un culo. Menos mal que as minas malamente, pero vense. No 1 non sei se se vían, o sea, no original. Ui, mina.
puto bicho de estos. Normal que tenía munición de pistola. Guau. Teño máximo de pepos. Solo podes levar 3 pepos. A ver. Efectivamente. Joder, qué desilusión. Eu creo que no original podías levar 6. Si sé 6 ou 8, pero máis de 3 seguro, vamos. Claro, todo ben debido seguro ao feito de que están rotos, tío. Outra pantalla de carga, seguro. Cando me meta no túnel, cargando, xa veredes. É que xa sabía. É moi previsible a veces onde están as pantallas de carga. Cazas. Vale, ahora qué. Uf. Tengo que ir tirándome con cuidado, en serio. Hostia, no me esperaba topar un soldado ahí. Por eso me levei un susto xa. Vai haber máis, está claro. Mira, aquí abaixo xa hai un. Por onde teño que baixar? Non o vexo claro. Mira como me disparan, a pesar de que non me teñen a tiro. Non sei se había un soldado aquí. Ou pareceu mover, igual era o cangrexo este. Non teño... Hai aí tamén pepos. Ah, non chego aí. Unha puta torreta, creo, Estou jodido logo. É que basicamente con outra arma vou malgastar a munición. E agora que? Sigo tendo demasiada caída. Un puente derruído. Hai unha mina que se pensan que vou a comer, van jodidos.
Uf, este puente va a caer. Me da que va a caer. Uf. Pues ese puente, tan sencillo como que se o cortan, xa non podía pasar. O sea, plot twist. O sea, que favorece... Ah, non sei nin falar agora. Hostia, era un cangrexo que se suicidou. O que quería dicir é que vaya guión máis a favor tuvo aquí Freeman. Arrasa a ballesta, tío. No me fío nada das putas caídas que puede hacer. Ya estaba tocado, Ai, no, era unha lapa que o pillou. Non lle estou dando a lapa. Ahora sí. Bueno, está recollendo como a lengua. Pero que non o matei, Nah, non me mato. Coger munición de... misiles. Misiles. Pero non teño lanzamisiles aínda, ou si? No. Se non xa me houvese equipado. Isto foi unha chispa por mover a silla ou porque me dispararon. Vale, sí que parece estar morto. Mira, estos son máis misiles, creo. Estará o lanzamisiles arriba de todo. Ui! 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 Major fracture detected. Automatic medical systems engaged. Administrando. Administered. Vaya hostia, me acabo de comer, tú. Que non hai escaleiras aquí. Ui! Ui! Ui, outra vez que casi me caio. Que falsos os do xogo, tío. Igual había algo por aí. E non tiña que subir por aquí. No, eu creo que por aquí non tiña que subir. O sea, ¿para qué me permiten subir por aquí si aquí non hai nada? Wow. Vou baixar outra vez a costa de poder morrer. Boas, brasileiro. A ver, que guardei con esta vida porque son... por darlle máis chicha ao xogo. É que teño moi pouca vida. Bueno, é o que ti queres, non, brasileiro? É o que queres ver ti, mortes.
Entonces foi chegar a encher, non te queixas. É que basicamente aí hai unha escaleira que falta, manqueada no. Ti mira isto. A riesgo de que vou morrer outra vez. Ves? Mira. Aquí non hai escaleira. E aquí comíme unha hostia de aquí abaixo e perdín os 86 puntos de vida que me faltan, ou casi. Igual non perdín tanto. Non sei se tiña 100 ou tiña menos. Pero bueno, da igual. Quixen guardar así, pero igual me arrepinto e igual teño que cargar máis atrás. A ver se atopo saúde por aquí. Oh shit. É que teño moi pouca vida, tío. Disparo tau. Nah, estou a punto de morrer. Vital signs critical. Medical attention. Porque teño moito blindaxe, se non se estaba morto. Solo sei que dan... Ah, aquí teño vida, por fin. Solo sei que dan moitos lanzamisiles. O sea, moitos misiles, pero non teño lanzamisiles. My god. Porque isto é munición de misís ilimitado. É que hai veces que fan amagos como ese. Eu pensei que o lanzamisiles estaría aí arriba, por eso subín todo emocionado e me comín a hostia. É que eu creo que tiña que ter o lanzamisiles, Se hai tanta munición desto, ou é que o tiña que ter, ou é simplemente por meter chajana, non sei, é que non sei. E agora aquí hai unha trampa mortal. As torres pódense reprogramar, por certo, que me acordei o outro día. Solamente que non sei hasta que punto. O sea, sei que no 2 se podía, pero aquí débese de poder tamén. Pero claro, o problema é que se te acercas ás torretas vaste comer un montón de mierda. ¿Cómo se reprograma? No se puede reprogramar. Non se poden reprogramar, tío. E se se poden reprogramar, non sei como se fan. Ok, aí está destruído, Se se poden reprogramar, non sei como se fai. Pero bueno, vamos a curarnos por fin. Que o traxe meteume un chute de morfina antes. É que o traxe non che amortigua o daño de caída, solo do... Aquí está! Oh yeah, motherfucker! Oh yeah, motherfucker! Oh yeah, motherfucker! Está no cuarta tal. Oh yeah! Ademais, mirade este puntiño rojo. Se xogache de só multis... A ver, digo multi porque ao final no multi é onde tamén se usa máis.
o misil vai en línea recta. Sin embargo, se tedes o láser este activado, sale disparado e despois vai cara a donde este o punto vermello. Por lo tanto, se apuntas ao enemigo, pois vai hacia ele o misil. O curioso no multixogador é que che poden facer eso en contra túa. Por raro que pareza, ese punto vermello debe ser como un punto de calor e o misil vai hacia el. Entonces, se un enemigo che apunta co seu propio lanzamisís, pode facer que o teu misil vaya de volta hacia ti. É así de loco. Entonces podían chaliar moi parda no multi. Non sei se era solo cando tiñas ti o láser activado ou facía eso sempre. Sí, eso era unha movida que era así no multi que arrasaba un montón. Creo que me van a atacar. Ahí está. Estaba clarísimo que me iban a atacar. Me estaba poniendo jodido, Por eso me poño munición infinita, para poder destruir los helicópteros. Non sei se me envían máis ou simplemente... Creo que non me van a enviar máis. A ver, o multi... Supoño que se buscas en internet a partidas hai, pero... A gracia era sobre todo hai 20 anos. Bueno, da época é. O primeiro Half-Life é de un pouco da época. Non digo que... Non descarto case inspiracións. Mira, se vos fixades, eu disparo aquí. E máis, ti por exemplo podes disparar e vedes como volve para aquí un misil. Mira como o mareo. Vedes, eu disparo o misil, vai facendo ondas, volve para aquí. Eso arrasa un huevo. Arrasa moito, tío. Podese ver o límite do mapa. Vale, parece que ainda chega hasta lexos, Ainda chega lonxe, digo. Non eran 6 misís. Aí está. Isto supoño que é un misil tamén. Sí. E se quito o vermello, vedes, da igual a donde apunta que o misil sigue en línea recta. E non explotou porque chegou ao límite do... Pero como vedes, se despois de lanzar o misil activo o punto vermello, sí que o podo autodirixir outra vez. A ver, é unha das armas máis potentes que ten o xogo, sen duda. Quizáis en potencia bruta, o sea, en explosión pura, digamos, o bazooka este. Despois a ballesta eu creo que na maior parte das situacións é máis potente, pero requiere de unha puntería obvia. Quería usar o gancho, a pata de cabra, va. O tema é a ballesta, podes apuntar, pero en distancias cortas non das atinado con ela. E co bazooka podes te dañar a ti mismo, basicamente. Vale. Ui, eu sempre penso que as pedras esas me van a dañar. Ui.
Ui, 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 ui. Aquí xa agardo porque me estou vendo que... Hostia, que lanzaron aí? Unha nuclear. Hostia, eu desto non me lembraba. Non sei se é aí onde teño que ir. Ou, bueno, ou un subterráneo dentro dese sitio. Aquí vou caer. Merda. Non caín porque unha pedra me interrompeu e me salvou ao mesmo tempo. No! Vou recargar porque non vou dar a volta toda. Mira como se ve a explosión outra vez. Guardei no momento perfecto. Ademais, mola porque escoitas a explosión cando ven a onda de choque, tío. Como ten que ser. Uf. E co problema aí, escoitas o sonido do metal e dache mal rollo. Hostia, o cangrexo. A ver, que? Non che chegou con 3 dentelladas, que non te veches quedar máis? Outra pantalla de carga imos ter aquí. Cangrexo emerxendo. Van a emerxer moitos cangrexos. Cargando, aí está. Moi clásico, as pantallas de carga. Máis cangrexos. E bueno, non sei se o dixen xa, pero eso, do Tomb Raider, sendo xogos da mesma época, facilmente se podían inspirar uns no outro. Ou mellor, non sei. Oh yeah. 18%. Power 95. É que os Tomb Raider clásicos non os cheguei a xogar, solo a ver 100. un pouco así por encima, nada máis. Porque eses estaban principalmente na Play, ¿no? Bueno, non sei se na 64 ou na GameCube, pero creo que eran de Play sobre todo. En PC non sei se o sabía, eu creo que non. Por lo tanto, normal que os originales non xogara. Vale, esta zona non me está gustando, te escucho. Ui, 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 que me escoito? Suspiro frustrado. Hai soldados aquí. Hai soldados aquí. Merda, viro. Hostia, acaban de tirar unha granada aquí. Pensei que non me detectarían, tío. Quería facer a mítica de dispararlle pola nuca, tío. Estás muerto, frío. Creo que foi moi mancada facer o que fixe. Madre mía, como me puxeron. Creo que aquí hai que xogar con eso, cos cambios de posición. Hostia, un tanque, tú. Va, estou mortísimo.
Hostia, que me autoguardó aquí. What the fuck? Hostia, teño... Pero ¿cómo os mato, tío? No sé si está demasiado blindado para esto. Vaya tragada me acabo de comer. Ah, destruindo. Toma por loco. Queredes máis? Algún máis? Algún máis? Ai, queredes máis? Vale. A ver, salide. Aí falou un, Cago en boda. Power 15%. Power 13%. Isto é para baixar ou subir, está bien. Hostia, meter un mapa, a ver, que xa está programado para que se destruya, non? Pero ainda así ten na súa día que se destruíse a parede. A ver, eu creo que se destruía tamén, seguramente. Pero non o sei. Igual algo do remake. A ver, pero estou morto, pero non apareces. Me rompe las caixas, está me jodendo. Mira onde está. Watch out, guys! Frag out! Oh, god damn it! A la boca. Misiles. Bueno, un misil. Power 14%. Antes aparecín aquí, creo. Vaya feira, chaval. Misiles. Que están dando misiles a tutiplén. Sabendo eso usaba o bazooka máis, É que a de munición que hai aquí do lanzamisís, tío. Aquí vai haber pantalla de carga. Vou ir con este. Toma por loco. Cerrou a porta. Hostia, qué cagada. Cagada. Recargo porque é como se estuvera morto. Pensé que era un fulano que me estaba... Hostia, para onde me levou? Espera. Teño aquí o autoguardado. O xogo autogarda, pero cando lle das só... É que hai tres tipos de guardados. Hai o autoguardado, hai o guardado rápido e o guardado manual. E claro, o guardado rápido, cando lle das a carga rápida, carga o último guardado rápido, non o autoguardado. Vale, con
2 bazucazos. Pois a merda. Mira, xa recuperei os misiles que acabo de gastar. E mira canta saúde teño aquí. Porque claro, está feito para que te recuperes do que che pudo facer o tanque. Igual non tuven por que recargar, pero bueno. Esto estoupa este coche. Non, este coche non está feito para estoupar. Non vou gastar outro misil aí. Non sei se o matei, non. Queredes máis? Depleted. O sea, me da igual gastar os misis, así de claro. Gústame ver como reventan. Aquí había máis? Ou xa solo? Ou gasteinos todos, creo que sí. Había un ou dous. Xa que os estaban regalando, ahora xusto que os gastei, fijo que non nos volven a dar. Pero bueno. Ou espera, mellor sí. Mira hasta onde chegou o tronco dun dos cadáveres, tío. Pollen 45%. Pollen 60%. É que é moi típico deste tipo de xogos que cando vas sobrado de munición queres resérvalo porque é un arma moi boa e non queres gastalo. E danche munición de sobra. Despois cando a usas non hai munición. Vale, aquí creo que vai haber unha pantalla de carga. Ou non. Bueno, non sei. Este é un lugar cerrado. Joder, pobres guardias, tío. Granadas. Vale, pantalla de carga seguro. Vedes. Vostro Master, non sei que me acabas de chamar, pero vale. Vale. Morte de Vortigaunt. Aí non sei que acaba de pasar. Hola. Vinde. Mira como se abren. E non veñen pa dentro. Non son parvos, Pois tomade isto. Non lles dei. Maravilloso. Toma polo. Despois arrepíntome de non gastar os pepos. Aquí sí que me sona. Aquí hai minas. Aquí sí que me sona o que vos decía antes, dos bichos estos que lanzan. Os soldados alienígenas, vamos. Aquí non sei se me comerei algunha mina. Hai unha zona electrificada. E non sei a que eran débiles os soldados alienígenas, Supoño que algo de todo. A unha explosión. Falando de explosións. Non sei, eu o alemán. Xa o inglés non se me dá ben. O alemán, cero. Hostia, acabou aquí. Isto é a cabeza ou non, o tronco dun Vortigaunt. É o tronco dun Vortigaunt. Vaya lor.
Qué emboscada me voy a comer, chavales. Qué emboscada me voy a comer. Tamén, a veces a explosión non sabes como funciona. Este xogo, cas explosións a veces é moi imprevisible, tío. No, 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 no hay minas, creo. Me estoy muriendo. ¡No! Hostia, un franco. Vale, acórdome deso. Acórdome deso. Pero non teño munición da... Non sei se o matei. No. É que eso se lle lanzas algo dentro, mátalo. No. Pero o chiste é metela dentro, claro. Tenta lexos, No. Morreu? No, non morreu. Vaya mancada. Mira, aquí hai granadas. Se as dan é por eso. Pero é jodido de atinar aí, Jodido de atinar aí, Como carallo fago? Vou guardar. Ahora. Ahora sí que ya atinei. Parece que o tema era o ángulo que había que usar. Mesa negra. Que pasou coa mesa negra? Sei se hai máis francos, a mellor por aquí. Bueno, as granadas tamén son para esto, pero bueno. Creo que igual é un pouco estúpido gastalas así. Eu acórdome na primeira vez que pasei o Half-Life. Creo que me teño comido máis veces as minas estas, chaval. É que non sei se na original se vían así de fácil, Ou era unha textura tan pobre que apenas se distinguía do suelo. Buah, tío. Buah! Falando de mí na comida. Acabo de comer unha de plenaco, Power 60%. Ay, mi ma. Creo que vaya a haber otro franco por aquí, Extrañame que voy a ser un solo, Como lo decía yo. ¿Dónde me salió ese? ¿Dónde me salió? Dispara, recarga de franco. ¿De dónde salió? Porque a porta abreu. Tío, ¿qué cojones? De aquí arriba. Está disparando ao aire, hola. Bueno, a puntería que teño eu dá gusto, Joder, puta caída de merda, tío. Pues nada, fallei todas. El que sale de aquí fijo, macho.
pariu. O sea, ¿esto non ten salida? ¿Gastei as granadas pa nada? Tío, non sei o que teño que facer agora, o Franco ese dispara. O sea, ese NPC de mierda. É que agora sin a granada non podo matar, A onde teño que ir agora? Porque esa porta non leva a ningún lado. O sea, é unha textura. Igual teño que ir por aquí. E agora o Franco non sei se meterá ángulo tamén desde arriba, Isto está electrificado, Joder, non podo pasar, tío. Igual o teño que desactivar. Igual teño que ir polo outro lado. Para desactivar a electricidade primeiro. Pero ahora estar sin granadas estou jodido, Estou moi jodido sin granadas. Ah, mira. Boas, Farum. Creo que algo teño que desactivar aquí. Pode ser. Que non sei se teño... Non me queda claro. A veces os puzzles que hai neste xogo son un pouco inverosímiles, pero bueno. É que teño que desactivar a corriente, eso está claro. Como? Non teño puta idea. Teño medo que me quedara unha puta mina rezagada. Igual teño que ir hasta aquí. Pero para chegar aí non teño que entrar. Por onde estaba mirando ahora. O sea, non podo ser, tío. O problema son as portas estas que non son portas, tío. Que che lían moito, tío. Ainda que son distinguibles, non podes evitar probar a ver se algunha abre, tío. Teño que ter cuidado cas minas. Es que aquí como ahora me olvide das minas de onde estaban, como me algunha fijo. Vale, esto non se pode abrir. Igual teño que recargar partida, señores. Porque eu aquí non vexo por onde teño que ir. É que non sei se é a típica situación na que hai que activar un evento matando ese Franco, A mellor hai que matar ese Franco para que se active algún evento. Vos que pensades? Ou teño que destruir isto de aquí?
Igual teño que destruir eso de aí. Non ten sentido, tío. Buah, tío, non teño nin idea de como avanzar ahora, É que o único camiño posible que eu vexo é pasar por aquí debaixo, pero non podo. Joder, sí que podes. Antes botoume para atrás. Puto xogo de merda e as súas físicas, tío. Antes botoume para atrás. Iría mal abaixado. Cago na madre. Se é a segunda vez que perdo tempo neste xogo por culpa deso. Vale, sí, ahora que desactive eso, ¿ahora qué? Ahora teño que ir por riba da torre. Pero teño ese Franco que me vai estar jodendo a puta vida. ¿Por dónde teño que ir ahora? Aquí. You're heading for the Lambda complex, aren't you? I was heading there myself until I wound up here and, well, I simply lost my nerve. Take one look through that Bueno, non sei se door and coitades o you'll see xogo what ben, porque hoxe manipulei o I'm going volume. to wait out the catastrophe in here. If you intend to go on, then I beg of you, for all our sake, proceed with extreme caution. Home, non me digas. Vas pasar moita fame, amigo. O sea, teño que volver a salir. Don't you find this all rather fascinating? Espera un momento. É que agora non me fío moito de... É que está o Franco que non matei gastando creo que 4 ou 5 granadas. Shouldn't we And- try to capture a specimen? De que espécime me falas? Fulano. En serio ahora non podo sair? É que as físicas deste xogo xa vos adianto que son moi reguleras, Igual que no original. Do you have any idea what to do next? Non me avanza, non me avanza. Ahora. Buah, eu pa min que veñen helicópteros. Estou sin munición do bazooka. Por onde teño que ir agora? É que me vai disparar o Franco outra vez. Vai me disparar o Franco outra vez. Ou non. Igual marchou. Igual marchou. Por aquí hai unha parede invisible que me bloquea. E aquí habrá outra tamén. Por onde teño que ir agora? Romper esto. Algo se me escapou aquí dentro, donde estaba o científico. Non me queda claro a donde teño que ir agora. Que tiña que subir, está claro. Porque
Porque senón, que sentido iba a ter desactivar a corriente? Será para poder abrir aquela porta ahora? É moito suposición, verdad? Pois non me queda claro por onde teño que ir agora, Menos mal que o Franco non está. Terei que examinar a zona toda. Por aquí non chega a ningún lado. Eu desto sí que non me lembro, Non me lembro para nada do que por onde tiña que ir. Hai cousas que vou lembrando a medida que avanzo, pero desto non me lembro en absoluto, A ver se teño que ir aquí. Pero esta é unha textura, tío. ¿Por dónde teño que ir? Nadie sabe. Teño medo de comerme unha mina por olvidarme de que as hai. Pues voume volver a meter aquí. Vale. Well, I think it's rather stimulating, don't you? A segunda vez hoxe. A terceira ou cuarta vez en todo o show. Como digo, a veces as portas penso que son texturas e a veces son texturas e penso que son portas, pero outras veces son portas e penso que son texturas e ignoroas. Moi ben. Desesperado. Confirmamos que non debían haber feito eso. Vale. Aquí é a típica de que hai tanto explosivo. Ahora acábame de lembrar que aquí hai tanto explosivo que non podes explotar nada. O sea, teño que saltar por encima de esto. Pero si fallo, adiós. E aquí se alías matando os cangrexos, adiós. E máis, se moves unha destas caixas, explota a mina e adiós. E aquí agora por riba hai gas. Bueno, eso é polo que... Bueno, en teoría, ca escopetada que fixen hai un momento xa tiña que haber explotado todo, se o xogo fora super realista.
Aquí vou guardar. Se mo permitides. Pantalla de carga. Ou non. Non hai pantalla de carga. Joder, tío, este é un coñazo, Seguirá explotando todo, sí. Sí. Tío, non podo pasar por aquí. Que pode ser máis fillo de puta. Eu desto non me acordaba, O sea, acórdome agora, pero... Hostia, que acaba de... LOL. Por onde teño que ir agora? Buah, munición esta, mirade. A arma que lanza as avispas. Este é un soldado alienígena desos. Un paso en falso e voume a freír espárragos, Ui, pensei que tocaba o láser. Pensei que tocaba o láser. Aquí non hai munición nin hostias. Wow. Que é mellor ir co gancho, por se acaso. Madre de Deus. E aquí teño que activar algo. No. ¡No! ¡Va a explotar todo! Me parto. Esto na vida real obviamente solo tería unha oportunidade. E xa a gastei. En fin. E agora que? Igual non debía romper as caixas tan a lixeira, non? Creo que estou atrapado. Teño que recargar. En fin. Vamos a ver, isto teño que pensalo un pelín. O problema é que vou ter que ir ao baño. Non quería ir, pero vou ter que ir mexar antes de nada. Ou espera, podo facer unha cousa. Esperad un momento. Isto tamén rompe facendo eso. Espero que os trozos non toquen o láser. Vale. Merda, non podo coller os choios de saúde ahora. Bueno, pues nada. Terei que pasar sin curarme. Hostia, un misil. Vou guardar aquí. Outra vez.
Joder. E aquí se rompes esta caixa xa cagas. Non sei se estou pasando ben. No. Madre de Dios hermoso. La he liado. Nada, teño que ir ao baño. Esperad un momento. Vale, estou aquí. Agora que estou alivado a ver se paso esta parte. A verdade é que non sei moi ben por onde teño que ir agora, Igual teño que ir por aquí. Joder. Igual teño que subir aquí. Pero ahora esto me caeu. Podes poñerte de pé, por favor. Gracias. Vale. Lo que pasa es que se mueve a mínima, tío. Uf. No, esto no puedo reventar porque es topa. Uf. Bueno, pues estou máis xogando, basicamente. Teño que ir por aquí. O problema antes pasou aquí que movín esta caixa de explosión e activou a mina e explotou todo. O problema é por onde vou se non é por aquí. Porque ao pisar esa caixa xa a moves. É unha puta liada, tío. Igual teño que saltar por aquí. Uf, xa pensei que explotaba algo, tío. Uf. Tío, é que están a moi mala fe as putas minas, E xa estiven ou parece a min? Aquí foi onde empecéi. Non sei por onde entrei, pero... No, vin por aquí, sí. Efectivamente volvín ao principio de todo. Volvín ao puto principio, tío. Volvín ao puto principio. É que... Pa onde teño que ir agora? Uf. Uf. Aquí xa estiven.
Creo que teño que activar ao mellor un ascensor. Ou espera. Igual teño que lanzar de aquí a ali. Vou guardar aquí. Vale. Temos esta arma, que é a arma alienígena, que vos dicía. Hostia. Bueno, eu desa parte non me acordaba. Acabo de sodomizar ao puto bicho. O bo desta arma creo que recuperas a munición. É como que regenera a munición. Se non me equivoco. Ahora ao final explota todo. Get these guys off me! Nice. Thought my ass was cooked. Ves, o bo desta arma. Take this the wrong way. You're the best thing I've seen all day. O bo desta arma é que a munición recupera, o sea, regenera esa munición da propia arma. E ademais persigue aos enemigos. O sea, que máis se lle pode pedir a esa arma? Vale, minas. Hey, does this vest make me look fat? Sí. Okay, let's go for it. You go on without me. É mellor que sigas aquí, salvo que queiras morrer. É que os guardias ahora, ao principio do xogo sí que che zafan. Pero ahora non sei se de alguna maneira. A ver, pode ser útil porque si necesito que me abra alguna porta. Eso sí. Vale, pantalla de carga. Espero que non teña que volver polo guardia. Quero pensar que no. A puta torreta, tío. Explosións por doquier. Bueno, xa teño vida ao máximo, pero aquí teño munición desta. Creo que aquí sí que van a haber soldados destos, os alienígenas. Mira, aí ustedes. Guau, caeronlle. Guau, que lles caeu encima, chaval. Unha torreta, tío. Ai, non, son soldados. Bueno, hai unha torreta tamén, creo. O bo destas ataques é que persiguen os enemigos. Non quitan moito, pero persiguen os soldados. En teoría. Pasen espacio aberto. Pasa que están me jodendo ao final, Hostia, hai unha... Boa. Teño que usar o Peppo este. Blood loss detected.
cago en su madre. A tomar polo cu. Xa me cheches. Que ao principio pensei que era unha torreta, tío. E era un puto tanque. Pois anda que non me puxo a caldo ao final, Joder. Como vedes, esta arma cunde polo tema de que non se lle agota a munición, pero tendo a alternativa non é tan útil, Xa vedes o que tardaba en matar os soldados. Non me fío nada do que me vou a topar. Puto franco de mierda. Non teño granadas, verdad? Non. Teño este. Eliminación de franco. Mira, vou facer este. E suda má polla. Go, get him! Escapas. Okay, he's hit. Go, go! Puta mierda, non teño mochila, non? Power 15%. Power 30%. Vale. Cando están atrincherados sí que me joden, A virse. Madre que os pareo. Bueno, non hai nada máis por aquí, Espera, hai unha caixa. Pero non ten nada. Unha textura de merda. Ves, é que estas portas que simulan, a ver, que a mellor é parte da gracia do xogo, non? Pero estas portas que simulan ser unha, o sea, son unha textura que simula unha porta. E claro, estas portas cando as ves a certa distancia parecen iguales. E cando te acercas a elas e ves as manillas é cando realmente te das conta de que abre. Pero esta, por exemplo, xa ves que é textura. Pero, joder, faiche perder unha de tempo ás veces eses detalles. Pois non sei para onde teño que ir agora. Porque unha vez que chegas aquí, o natural é pensar que por aquí vas ben. Pero despois chegas aquí dentro e ves que este botón non se activa. Ah, mira, aquí hai unha porta. Bueno, sí, pero este... Non sei se habrá algunha cousa que se pode activar. A ver, o que tiña especial este xogo tamén era isto. Que moitas veces tiñas que resolver unha especie de puzzle, que a veces podía ser evidente e outras veces non tanto, pero bueno.
non teño que ir, non? Aquí foi onde sale o tanque. Power 45%. Power 60%. Bueno, al menos que sirva a exploración para curarme parte de saúde. No, aí hai unha física que me impide avanzar, unha hitbox. E máis aquí hai unha valla. Claro, aquí, a porta que intentaba abrir creo que leva aquí. Entonces, ainda que a abrira, seguía na misma. Por aquí foi por donde vin, ¿no? Sí. Entonces... Vamos a ver. Igual pode ser por aquí pola dereita. Podría ser por aquí, pero me da que no, Aquí tampouco vexo que haxa nada. Esta porta de mentira. Joder. Nada, ten que ser por onde estaba avanzando. Algo se me está escapando. Que xa levo dúas mancadas hoxe de non atopar por onde teño que ir. Mira, aquí. Por aquí. Por aquí, por aquí, por aquí. É por aquí. O que vos decía. Mancada. Xa van 3 hoxe, Van 3. Freeze! Oh, Hostia, finally. qué susto Someone me who acaba ain't de trying dar. to kill me. You ain't trying to kill me too, right? No. Right, okay. Well, from the looks of it, you got an eye for the finer things in life. Check this out. A ver. Open sesame. Oh Here my. it is, Doc. The motherlode. Oh my god. What can I say? I got an expensive taste. Xa vos dixera que había un rollo para abastecerse, pero non pensaba que era isto. Wow. You don't still think this is a drill, do you? Munición do revólver. Guapepos. We lost? Bueno, non sei, dimo ti. Aí está. Hostia, hai munición de todo, Aquí. Hai munición de todo. Hostia, unha escaleira. Outra emboscada que me espero.
Bueno, munición ahora é estúpido de topala porque estou a tope. Me dá que me van facer un caput. Non sei por qué. Fire exit. Hostia. Bueno, non collín a munición de todo, Poden coller máis. Non me deron mochilitas. ¡Hostia! Por detrás, qué falsos. ¡Qué falsos! Ammunition depleted. Pareceu mover aquí un soldado. ¿Dónde está? Madre que o pareu. Está feito un laberinto esto, Vale, aquí. Vamos a guardar aquí. Va a haber un helicóptero. Va a soltar ahí soldaditos, supongo. Ya me dispararon sin chejar a terra, Están disparando os soldados alienígenas, Acaban de electrocutar. Merda, hostia, que fallei 2 veces. Ui, os soldados. Buah, poden deixar o Vortigaunt aí. Hostia, que veñen anda a min e nin se enteran. Me cago en Buda. Hostia, os soldados ao final ignorábanme porque preferían comerse os... Hostia. Vaya feira, chaval. Hostia, que teño aquí lanzapepos. O sea, lanzapepo. Misiles. You got nothing! Ah, pícame a nariz. Vale. Tendo misiles. Sin usarlos, chaval.
Esto es Toupa, ¿no? No, es adorno. Vaya puta feira hubo aquí, E non hai enerxía do traxe, menuda mierda. Vaya feira, chaval. Hostia, como me puxo, chaval. Uf, vou para atrás a curarme. Que antes mateinos dun tiro, porque creo que lles dei na cabeza directamente. Pero este non lle dei na cabeza, deille no peito. Que igualmente no peito é donde suele ser letal dar un tiro de escopeta, pero debe de ter o blindaxe, o cabrón. Bueno, ten. Debe no, ten. Vale, aquí temos pepos, buenísima. No sé si me dará hasta 60. Sí. Incluso más de 60. Un 75, buenísimo. Mira, aquí hay minas. É que as minas pode ser unha boa idea a veces usalas, pero hostia puta. Non ten máis munición. Hostia, xa se me agotou. Wow. Madre que os pareu. Tu viña quedar con 3 pepos. Ou é que un deles non lle dei ben, ou non entendo o que acaba de pasar. Bueno, ahora por donde acaba de salir ese tanque, por donde terei que ir, entendo. Quería coller esta caixa. Vale, salud. Había aquí un rollo de salud tamén, ¿no? Sí. Vale, supoño que aquí pantalla de carga, sí. Este capítulo é largo, porque creo que sigue con tensión en la superficie, ¿no? Atacade por aí, entre vós. Eu que ir hasta ali abaixo.
non sei se è effettivo, sì. O disparo alternativo, disparos en línea recta, facendo máis daño, pero creo que non persiguen ao enemigo. Estes fan menos daño, pero persiguen. Unha zona moi aberta, polo que estou vendo. Vale. Vale. Non pensei que era tan efectivo contra os alienígenas o arma esta. Buah. Faiseme tarde, vou ter que deixalo. Está bloqueado. Recollí munición. Xa unha textura. Vale, aquí hai unha porta. Bueno, é a que está bloqueada. Non sei como salir de aquí. Logo, ahora. Hostia, verdad, que iso era unha plataforma de salto. Vale, por aquí sí que podo baixar. Ah, mira por que era. Susto me dou, Que susto me dou a merda do zombie este sin pernas, tío. Aguanta, ¿no? Que se buguean las escaleras, tío. Vale. Un pepo. Puta que lo parió. Vale. Non sei se no piso 2 hai algo que explorar. De munición ou algo así. Aquí vou ao piso 3. Vale, igual teño que ir por aí. Guau. Guau que se lía, chaval. Uy, que me disparan a mí. No sé si tengo que ir por aquí o no.
Soldados ganaron. Foi porque disparei eu. Pois non sei por onde teño que ir. Igual teño... Hostia, que se me atasca este. Igual teño que ir por outros lados, pero vou non ter que averiguar para o próximo día. Vou guardar aquí. A ver, brasileiro, xa falamos que eso é porque está cos subtítulos completos. Entonces, está pa sordos, basicamente. Pero bueno, parece que o tes que recalcar como se fose algo gracioso do xogo, cando, bueno, ten sentido. Si que hai cousas que poña que... Pero bueno, gracias a eso tamén sei como me chaman os enemigos. Deixámoslo aquí, gracias aí a Brasileiro, Trumaster Farum por pasarse polo stream. E vémonos no seguinte. Ata logo, boa noite, chao.